ao Rincón de Pensar con Lorenzo. Hoxe temos a unha invitada moi especial. Que pase? Bravo! Bravo! Bueno, hoxe que vamos a ver na pantalla? Sei, Timothy. Pois, os curtacontos 4. Eu pensei que íbamos falar do meu libro, non sei, chábame loca. Non pasa nada, para o día temos a nosa invitada, Estefanía. Bueno, ti podrás falarnos dos curtacontos. Eu creía que isto era o año. Non pasa nada, ao final conseguiremos que alguén fale dos curtacontos. A nosa seguinte invitada é Amara. Amara, costou moito a fabricación dos curtacontos? Fabricación? Pero ti pensas que os curtacontos os fan unha máquina? Os curtacontos son arte! A nosa seguinte invitada chamase Andrea. Andrea, te quero! Bravo! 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 Sí! Bravo! Gracias! Bravo! Estamos deseando ver a presentación dos curtacontos. Curtacontos, como curtacontos? A ver, espera. Curtacontos son cortos No. A ver, contos feitos de No. A ver, espera. No entendo isto. Curtos son contos curtos ou curtos feitos de contos ou... Mira, ti tes moito conto, é o mellor, macho. A última visitante, iso espero, chamase Sofía. Bravo! Chulita, por favor, por ti. Bravissimo! Verá, eu intento que alguén me explique que son os curtacontos, como se fan esas cousas, pero me humilla. Vostede poderá explicar. Bueno, primeiro, encantada. E o que lle quería dicir que son os curtacontos. No meu caso, eu os curtacontos quero expresar unha idea fixa. É dicir, quero expresar a miña realidade perfeccionista nun papel, transmitir o que eu penso nunha obra de arte e despois, darllo a toda a xente, expresando a miña realidade perfeccionista, despois que é como unha realidade alternativa. Pode ser verdade ou mentira, pero sempre está nese papel o que ti pensas e o que ti sempre pensas da humanidade, todas esas cousas. Ou, por exemplo, penso que a humanidade é algo rastreira. A miña mentalidade é un pouco oscura. Gústame moito replantearme a vida dunha maneira realista. Tamén é como que todo o meu alrededor está como moitísimo máis oscuro, pero que todo isto está como nunha, que todo isto é un solo, e que gústame moito pois pensar a través do papel. O papel é o meu lienzo. Bueno, pois claro, o lienzo, pero o papel é a miña idea, a miña mente, o meu todo, entendes, Lorenzo, entendes? Olá! Eu vou-vos ensinar uns exemplos dos nenos que son moi inteligentes e moi bons. Pero moi bons.
facendo os contos de curtacontos. Vedes como rima? Por iso eu estou aquí, para enseñárvolos, aunque vivo no mar. Agora vou-vos contar un chiste. Que lle di un peixe a un peixe? Nada, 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 nada. A clave de sol. Érase unha vez a clave de sol. Vive con varias notas musicais e música en xeral. A clave de sol era infeliz, ata que atopou xente nova e se enamorou da vida. Chegou un día que a clave de sol coñeceu a nota si, e ese día enamoroso perdidamente coñeceu varias notas novas. Dende que coñeceu varias notas novas, lle encantou do, re, mi, fa, si. Adivinade o que pasou. A clave de sol se enamorou de si. Estuveron de mozos uns meses. Cas outras notas foi feliz. Tivo boas amistades, das boas, que se coñeceron todos ao azar. Sol e si se casaron, comeron perdices e foron felices. Colorín colorado, este conto se ha acabado. Fin, feito por Natalia Guerra Rodríguez. A gran aventura do Club de Tea, por Sofía Gano Malvar e Nuria Villanueva Cortizo. Había unha vez 5 amigas que se chamaban Colette, Paulina, Violet, Nikki e Pamela. E todas elas formaban un grupo, o Club de Tea, con Tea Stilton. As amigas van á Universidade de Radford. Uno más, no uno menos. Un día foronse da universidade porque tiñan que salvar a un profesor. Ao volver, os seus compañeros alegráronse moito de velas. Gracias por axudarme. Moi ben, salvastes ao profesor. Fin! Por Sofía Gano Malvar e Nuria Villanueva Cortizo. A nena do armario, por Nuria Villanueva Cortizo. Era unha vez 5 irmáns: Priscila, Carlos, Sheila, Emma e Jorge. Priscila e Sheila tiñan 10 anos, eran xemelgas. Carlos tiña 11 anos, Jorge tiña 13 e Emma, a máis pequena, tiña 6. Aos 5 lles gustaba xogar ao escondite de pillar. Xogaban todos os días. Un día, Sheila meteuse no armario que facía de despensa, pero pasaron as horas e aínda non atoparan a Sheila. E como non podían cambiar de sitio, ali se quedou. Pasaron 2 días e Sheila seguía no armario. Como estaba nun armario de despensa, non lle faltaría comida nin bebida. Ao terceiro día, por fin a atoparon. Ela debíase as gracias aos seus irmáns. Desde aquel día, nadie se metería nese armario de despensa. Por fin, xa estaba cansa de estar ali metida, nun sitio tan pequeno. Menos mal que había comida e bebida. Gracias. Fin! Nuria Villanueva Cortizo. A nena perdida, por Iria Taboada Guzmán. Había unha vez 3 familias que vivían nunha aldea e todos os nenos e nenas estaban xogando ao escondite. Os pais dos nenos chamáronos para ir a cenar. Todos os nenos foron a cenar, pero unha nena seguía aí.
o que contaba olvidouse dela e a nena foi correndo en busca deles e como non os encontrou, saeu da súa aldea para buscalos e a nena perdeuse. A súa nai non encontrou a súa filla e ela díxolle as outras nais que lle axudaran a buscala. Os nenos tamén se puxaron a buscar e non a atoparon. Ao día seguinte o seu irmán foi con eles e ela atopouna tirada no chão. O seu irmán chamábase Juan e el chamou a súa nai de que estaba aí, pero a nai non o creía. Juan decía que era ela, porque na chaqueta poñía seu nombre, Lara. Fin, por Iria Taboada Guzmán.